O presidente da Deputación recibiu este xoves o voceiro do Grupo Socialista no Parlamento de Galicia na súa visita institucional ao Pazo de San Marcos. José Tomé trasladou a Gonzalo Caballero as principais propostas da provincia de Lugo para os orzamentos da Xunta, de cara a súa tramitación na Cámara Autonómica. Demandas que xiran en torno a 4 eixos fundamentais. O tema das infraestructuras, que algunhas delas teñen xa un carácter histórico de reivindicación e que están ainda sin facer, como é a vía alta capacidade da Mariña, para acercarse cara a Ferrol, ou o acceso ao Porto Seco de Monforte, que leva seco 20 anos, ou o desdoblamento da autovía Monforte-Lugo-Sarria, non? En algo que necesitamos ou con urgencia, que a Xunta de Galicia elabore un plan de digitalización para a provincia de Lugo. A provincia de Lugo é unha das que ten máis zonas escuras, tanto en cobertura de teléfono como en internet, e hoxe non podemos apostar polo progreso dunha provincia como é a provincia de Lugo, que ten un sector primario moi forte, non podemos apostar por eso se non temos unha rede, unha cobertura de rede de internet suficientemente boa para que as empresas poidan traballar, poidan vender os seus produtos, poidan, en fin, facer todo aquilo que leva consigo unha empresa. Nos necesitamos un plan industrial que poña en valor justamente os produtos primarios que temos na provincia. A provincia de Lugo é a que é máis rica en leite, é a máis rica en madeira, en todo o sector primario, é a provincia máis completa de Galicia. Difícilmente vai a poder progresar e crearse empleo e industria aquí se non se ten en conta cal é o sector primario. Por tanto, fai falta un plan industrial diseñado desde a Xunta de Galicia e que aposte xustamente polo reequilibrio territorial, por asentar a población, porque a xente que temos ao remén no rural nos teña que marchar a buscar empleo a outros sitios se non atopa nos seus produtos, etc. Un plan sociosanitario para recuperar, en primeiro lugar, todo aquel recorte que hubo no apartado de sanidade. Recuperar os médicos, recuperar o personal sanitario que hubo, porque é moi necesario, e tamén acercar, lóxicamente, os servicios sociais aos cidadanos. Os maiores non os podemos agrupar, os maiores deben vivir onde están. Hai que acercar os servicios aos cidadanos. Non podemos desarraigar a xente. E aquí temos un bon exemplo, na Diputación de Lugo, nas súas residencias, espalladas polos concellos pequenos, e, desde logo, nos estamos dispostos a colaborar coa Xunta para desarrollar un sistema integral de atención aos maiores en toda a comunidade, pero especialmente aquí, no noso caso, na provincia de Lugo. Estamos, polo tanto, nunha crise que ten unha singularidade e unha profundidade como non coñecíamos. E temos que poñer a todas as administracións a traballar en coordinación para defender a xente para que ninguén quede atrás. Creemos que nesa liña hai que marcar en Galicia unha prioridade na defensa das políticas sociais, na defensa da sanidade pública, na defensa da educación pública, na defensa dos nosos maiores, tamén unha nova política industrial, tamén unha política de infraestructuras acorde ao que necesita o país. E para iso, Lugo non pode ser unha provincia esquecida. Coincidimos plenamente nos plantexamentos e nas demandas que acaba de trasladar o presidente da Deputación de Lugo.